Que tal? Benvides un día máis a Balea Vermella. Mergulladevos connosco no coñecemento científico. Comezamos. Que tal, Iria? Como estás? Hola Javi, ¿qué tal? Pois moi ben. Que ganas de volver desta ponte que tivemos a semana pasada, non? Sí, a verdade é que sí. A verdade é que eu xa tiña así mono de balea. Sí, Sí, de feito, fíxate o bastante xoves raro. tiven así un momento de xa tocaba balea, e despois foi, no. Pero tiven un momento raro aí de Sí, hai algo que eu facía hoxe que non vou facer. foi unha semana bastante rara, sí. Pero nada, moitísimas grazas xa a toda a xente que estades aí falando polo chat. Benvides a todo o mundo, Fedellus, a Neumático, Tilvegal, Rebeca de Viturro. Moi boa noite a toda a xente que está xa polo chat e moitas grazas a toda a xente que nos empezou a seguir dende a semana pasada e dende o último directo, que houbo bastante xente. Xa estamos en 761 persoas que nos siguen, que é unha pasada, verdade, Iria? A verdade é que sí. A min sempre Eh, me marean un pouco esas cifras. sí, a verdade é que sí. Iba a decir que tamén tivemos unha suscripción nestes últimos días, creo que foi a principio de semana, debeu ser o luns, que temos que agradecer, que é a Gatupindo, que moitísimas grazas por esa Moitísimas grazas. suscripción con Prime. E nada, lembrade que se tedes Amazon Prime podedes suscribirvos aí a nosa canle, dádesnos gratuitamente, non vos van cobrar nada maiores, simplemente doádesnos a vosa suscripción a Amazon Prime e a nós, pois, facedes que siga medrando este proxecto. E falando de cartos tamén hai que comentar o patrocinio que temos aí con Puntogal, non, Iria? Sí, de feito, creo que o que máis cartos mete neste proxecto é Puntual. Ademais dos nosos subscriptores aos que lle estamos moi agradecidas, pero sí, a verdade é que o de Sí. Puntugal foi un porrón importante. É unha aposta moi importante connosco. E como Hai que sabedes, bueno, pois agradecelo. Puntogal é un dominio, vale? Para os vosos proxectos web do tipo que sexan, que para nós, ademais, aparte de que nos apoie, que temos que agradecerlle, pois ten varios beneficios que sempre sinalamos, ¿no? En primeiro lugar, que é un dominio que identifica o teu contido e o teu público. E que ademais os buscadores atopan mellor os contidos nas webs e protexe a túa marca diferenciándoa do resto. Ademais, como vedes, axuda a proxectos que se fan no país e na nosa lingua, como esta canle de Twitch, pero tamén outros moitos proxectos. Por suposto que é un dominio que é noso, que é galego. Efectivamente. Pois nada, se aínda non o facedes, rexistrade a vosa web con .gal, que non ides quedar para nada defraudades. E hoxe imos falar de videoxogos. Sí, hoxe é un dos directos que creo que levamos aí como dándolle voltas a isto mogollón de tempo, que formato, que persoas, como podíamos enfocalo, e ao final creo que nos vai quedar unha cousa moi chula, porque ademais o tema dos videoxogos parecenos un tema que é moi interesante, pero tamén moi polémico, no que ademais existen moitas ideas preconcebidas e moitos falsos mitos que nunca se abordan dun punto de vista científico. Efectivamente. Entón, hoxe quereríamos falar dos videoxogos e da súa relación coa saúde mental. Ujú. E se isto é realmente un problema, se polo contrario pode ter beneficios, se hai un pouco de todo. Para isto temos a persoa que máis sabe de videoxogos en Galicia e posiblemente no mundo, que é Galo Martínez. Hola, Galo, boa noite. Hola, boa noite. Non sei se no mundo. Seguro que é un tío en China que sabe máis, pero non vai ir a balea porque non fala galego. Bueno, que tal estades? Boas tardes. Moi ben, boas Moi ben, tardes. que tal? Bueno, vemos, para quen non saiba o que ten aí Galo de fondo, contanos un pouco, Galo, que é o fondo que estamos vendo na túa imaxe, na túa pantalla. Bueno, a fondo é a área de, como nós lle chamamos, de esparcemento e experimentación do Museo do Videoxogo de Cañas. Teño aquí Moi detrás. chulo. Vai máis para lá todavía, pero bueno, é o que se pode ver. A verdade é que é unha pasada. Está moi... Facemos o que podemos co espacio que temos. Está así bastante cuco. E, bueno, xa sabedes, cando queirades, os sábados estamos abertos.
Se queres comentar un pouco para antes de meternos xa en fariña sobre o que imos falar hoxe, se nos queres facer un pouco de explicarnos de que vai isto do Museo do Videoxogo e como xurde un pouco. Sí, bueno, o Museo do Videoxogo, a ver, en sí mesmo o que é o museo, o MUBI, leva aberto dende o 2 de febreiro de 2019. A historia vai longa para atrás. A ver, a min gustame os videoxogos dende a metade dos anos 80 prácticamente, que foi cando empecé a ter contacto con eles, o carón do meu irmán, Jacobo Martínez, que tamén é un apaixoado. Entón, bueno, dende aquela sempre tivemos relación con eles, a nosa nenez, a adolescencia. E, bueno, nós sempre decimos que somos, sobre todo, xogadores máis que coleccionistas, non? Que ocorre que, a medida que foi pasando o tempo, pois, bueno, tivemos a sorte que os dispositivos, as consolas que nos regalaban, pois, podíamolas guardar, digamos, fomoslas guardando, cando nos fixemos un poquinho máis maiores, pois empezamos a mercar cousas pola nosa conta, fixemos viaxes, etcétera, etcétera, e chegou un momento no que te atopas con unha habitación con 130 dispositivos, xogos, etcétera, etcétera, xa non vives nesa casa, hai problemas de espacio, entón, claro, chegou un momento que dis, que fago con todo isto, non? Entón, bueno, por alá por eu, creo que foi por 2007 ou así, pois empezamos a falar, saiu o que era a palabra museo, non? Mira, todo isto que temos, pois darlle unha saída de forma que a xente puidese acceder e experimentar, non? Entón, bueno, quedou aí a cousa, nós seguimos pois adquirindo cousas, seguimos experimentando, ata que, pois en 2019, deronse as circunstancias espaciotemporais para que puideramos reunir todo eso e expoñelo ao público, non? E posteriormente, o ano seguinte, pois foi cando fixemos a fundación, unha entidade sen ánimo de lucro, para poder facela, pois, houbo que doar, digamos, todas esas pezas, sobre todo os cofundadores, o meu irmán e máis eu, pero tamén os outros padróns, os padróns fundadores, pois cederon unha parte das súas coleccións para poder dotar de fondos á fundación. Entón, todos estas cousas que vedes por detrás, moitas delas xa son máis recentes, doazóns de entidades e de xente pois que as trouxo aquí e sen ánimo de lucro, pois as cedeu para que outra xente puidera velas, experimentar con elas. Entón, parte de todo isto pois eran as nosas coleccións privadas, que agora, ao ser unha fundación de interese galego, pois están baixo, digamos, baixo protectorado de cultura da Xunta de Galicia. E aquí estamos, despois de bregar moito, pois conseguimos por fin o apoio do Concello de Cangas para poder empezar a abrir de xeito habitual, os sábados pola tarde. Os sábados pola tarde. Aquí estamos. Pois nada, animamos como non... Perdón, si diré. Non, iba a decir que animamos que como non pode ser de outro xeito a que a xente vaya a visitar a Cangas, este impresionante museo único no país que ademais seguro que paga a pena. Eu aínda teño que decir que son culpable, aínda non fun. Vin unha pequena mostra que ali coñecín a Galo en Pontevedra, nun evento gamer que houbo hai unhas poucas semanas. Vin unha pequena mostra e está moi chulo, así que teño ganas de ir a Cangas, pero se podedes, non o perdades. Pero iso, perdoa, Iria. No, quitésimo da boca. Iba a decir exactamente iso, que está en Cangas, que vale moito a pena, e que posiblemente, non sei, será a primeira exposición permanente de Galicia, de logo, non, Galo? Sí, de Galicia e de España tamén. Sí, hai outros proxectos moi interesantes no resto do país, que, bueno, foron un pouquiño posteriores, pero bueno, foi, digamos que, como exposición permanente, o que entendemos por un museo, sí que foi o primeiro. Non é algo tampouco que nos lle damos excesiva importancia, porque sempre decimos que máis que o propio espazo, a Fundación Museo do Videoxogo son todos os proxectos que leva a cabo, proxectos expositivos relacionados sempre pois, con temas concretos e con outros medios de expresión, como pode ser a música, a literatura,
etcétera, etcétera. Mira, eu tiña apuntado por aquí, por exemplo, colabora co Museo Marco de Vigo e a Fundación Carlos Casares na organización anual das Xornadas de Videoxogos e Literatura, tamén no Salón do Libro do Concello de Pontevedra, coa exposición Mulleres detrás dos videoxogos, non? Sí, sí, sí. Cousas que ademais son así como interdisciplinares, non? Que esa palabra que mola tanto agora. Sí, sí, bueno, nos intentamos, a ver, nos vémolo como un medio de expresión, e pretendemos darlle unha saída transversal, é dicir, que calquera, nos pensamos que calquera pode disfrutar dos videoxogos e dunha visita ao museo ou dunha exposición. E, sobre todo, pois, intentamos integralos con outros medios de expresión porque cremos que se complementan. Entón, bueno, para nós é case algo inevitable, non? O sea que vos di por aquí cambiando que un motivo máis para ir a Cangas e vos a vosa intención, digamos, que é cambiar un pouco o dito de ir chorar a Cangas por ir xogar a Cangas, non? Pois sí, sí, pois mira... Cando a xente che Non diga vai está chorar a preparado, Cangas... Javi? Moi ben traído, sí. Acabaseme a correr gracias aquí a cambiar Polo menos non estaba na miña escaleta, igual se que tens preparado. No. Pero Pues bueno, mira, podemos empezar a cambiar o de vai chorar a Cangas por... A chorar a Cangas por a xogar a Cangas. Eu non coñecía o refrán, pero mira, queda moi ben. Nós, bueno, realmente somos afincados en Cangas, nós somos de Arzúa, a nosa terra, e agora, pois, por certos motivos, pois a nosa terra é o Morrazo. Claro. Pois sí, genial. Pois, ademais disto, non, Iria, se queres, comenta ti, porque xa comentamos esta parte do Museo de Galos, pero podemos comentar a parte profesional. Sí, porque ademais aquí tamén se dá unha confluencia curiosa, non? Porque Galo é médico realmente, traballa actualmente como coordinador do 061, ademais de ser cofundador do Museo do Videoxogo. Así que se dá aí como unha especie de doble vertente, non? Como Batman e Bruce Wayne, non? Sí, sí, case poderíamos decir que sí. Sí, a ver, ás veces a vida levache a sitios que non esperas, outros buscados, pero con paralelismos. A ver, realmente, bueno, eu digo ás veces que, obviamente, se empecéi nesto a mediados dos 80, foron antes os videoxogos que a medicina, non? Pero sí que é certo que a Fundación xa dende os seus inicios, aínda que avanzamos na medida que podemos, coas nosas forzas, obviamente, as nosas posibilidades, xa dende o inicio da Fundación, nos estatutos, que son os estatutos públicos, aparece pois un pouco esta vertente, non? Como, é dicir, foi algo que sempre tivemos aí, no que sempre pensamos afondar, justamente por isto que falábamos ao principio, non? É dicir, moitas veces, eu creo que tamén é entendible porque é un medio relativamente novo, pero, bueno, é un medio que está avanzando moi rápido, que está tendo un impacto social moi acelerado, e entón eu penso que hai moitas preguntas sen respostas, a moita parte da población, pois, pola brecha digital, entre outras cousas, pois, parece que nos quedamos un pouco atrás e hai moitas dúbidas, e creo que moitas veces este tema non foi abordado, non vou decir correctamente, pero con unha base científica de xeito rigoroso. Entón, bueno, xa, como vos digo, por alá, cando empezamos con isto, pois xa pensamos, bueno, xa que estou aquí, non? Como cada un dos, bueno, os padróns, pois cada un, sempre decimos que o padroado ten un perfil moi técnico, hai enxeñeiros informáticos, bueno, entre todos eles, pois estou eu, que son médico, e sempre quixemos abordar o tema, sempre estivo aí. Entón, bueno, neso estamos, non? Sobre todo, ademais, a xente que ven aquí ao museo, penso que o agradece. En todas as exposicións as que vamos, pois sempre é un tema candente, porque en todas partes nos preguntan, é unha realidade. E, bueno, ten saída, interesa, e, bueno, é un asunto no que lle estamos dando un poquinho de gasolina, non? Entón, bueno... Mira, preguntaban por aquí, xa se contestou, pero preguntaba por aquí Rebeca de Viturro se o Museo acepta doazóns. Sí, bueno, por suposto. O museo
é, como decía ao principio, é unha parte do que é a Fundación Museo do Videoxogo. A Fundación non ten ánimo de lucro e sobrevive, aliméntase das doazóns da xente. Entón, para que vos fagades unha idea, dende 2019 houbo varias persoas que fixeron doazóns e probablemente sobre a taxación inicial de todos os fondos, ese valor, gracias ás doazóns, probablemente aumentou ao redor dun 10%, entre un 5 e un 10%. É dicir, por suposto que aceptamos doazóns, máis que nada porque son cousas que nos rescatamos, amañamos na medida do posible, temos enxeñeiros, temos enxeñeiros, quero dicir, algún dos nosos padróns é enxeñeiro, fai reparacións, etcétera. Entón, todas esas cousas intentamos darlles unha saída en canto a chegar ao público a experiencia de xogo original. Entón, calquera cousa que teña que ver con dispositivos, videoxogos, o que sexa, recibímolo, vamos, encantados. Facemos como un documento de doazón, porque somos unha fundación de interese galego, eso temos que xustificalo, e aquí queda no videoxogo e poñémolo, digamos, para que a xente poida probar, a poida ver, levámoslo a exposicións, e, bueno, a xente que doa e despois ven e ve os seus aparellos, non? Incluso, o videoxogo ten ese componente que asocias, bueno, habitualmente a épocas felices da tua vida, non? Xogar cos teus familiares, cos teus amigos, cando eres novo, rapaz, adolescente. Entón, son cousas as que a xente lle ten moito aprecio. E nós entendemos que facer unha doazón deste tipo de cousas custa, un emocionase, pero realmente, cando non se usan, pois, nós sempre dicimos, mira, aquí no Movie van a estar funcionando, Claro. non podemos desfacernos delas, se algún día os fundadores ou os padróns non estamos aquí, a fundación vai seguir aí. Haberá outra xente que o xestione, porque todos os fondos que hai aquí agora son públicos. Entón, realmente a nos gustanos decirlo así, pero agora mesmo facer doazóns á Fundación Museo do Videoxogo de Galicia é participar na preservación da cultura de Galicia, porque os videoxogos forman parte da sociedade e forman parte tamén da nosa cultura, do noso vivir. Entón, adiante. Podes contactar con nós cando queirades, cos brazos abertos, calquera tipo de doazón, por suposto. Pois sí. Pois nada, aí queda entón. Vale. Iria, queres comentar ti o comezo? Doulle eu? Como queres facer? Sí, paso ti a seguinte pregunta xa, non? Porque realmente a primeira pregunta Pois, que estaba prevista xa prácticamente está contestada, non? vale, pois entón ímonos meter xa en fariña sobre o tema que nos ocupa. Hai que decir que o que escoitamos moitas veces, non? Sobre os videoxogos a través dos medios e así, sempre é como moitos preconceptos, non? Cales son estes preconceptos que son os máis errados, digamos, os que sempre se escoitan, o tema este de, bueno, pois hai videoxogos que xeran adicción e todo isto. Que hai de certo? Como podemos afrontalo dende unha visión científica? A ver, eu creo que agora mesmo os temas candentes que hai sobre os videoxogos veñen arrastrados xa dende os anos 80. Eu creo que van en dúas liñas sobre todo, que é a relación entre videoxogos e violencia, e outro é se os xogos son ou non son adictivos. Eu creo que son os dous grandes alicerces do debate, non? E sí que é certo que arrastramos mitos, arrastramos cousas que realmente cos últimos estudios científicos parece que non eran así, e hai outras que directamente parece que a evidencia nos permite decir que non eran certas, non? Obviamente todo isto sempre con prudencia, porque
chegar a conclusións pois tácitas require moitos anos sempre de investigación, de estudos correctamente diseñados, réplicas, etcétera, etcétera. Entón, dentro desa prudencia, pois, bueno, sí que podemos hacer unha breve análise, podemos facela breve ou podemos facela profunda, de calquera destas dúas ramas, non? Entón, non sei por cal queredes empezar, se queredes tratar unha, se queredes tratar as dúas, eu o que Se queredes empezamos directamente polas adiccións, por exemplo, por falar que hai de certo nas adiccións, que é o que se xera, que cousas non. Bueno, realmente, se somos estrictos, todo isto imolo ir matizando. Se somos estrictos, agora mismo hai, antes de meternos en o que nos di evidencia científica e todo isto, hai unha realidade, que é que hoxe en día a adicción aos videoxogos non é un diagnóstico. É dicir, ese diagnóstico non existe. Claro. Non existe nas principais guías diagnósticas médicas. Poden ser pois, o CIE-11, que é o que utilizamos aquí en Europa, ou o DSM-5, que coñece Iria moitísimo mellor que a min, que bueno, é digamos, a guía diagnóstica psiquiátrica pois, que se usa de referencia en Estados Unidos, non? E que se de referencia en todo o mundo, quero dicir. Entón, ese diagnóstico non existe. E se non existe, despois de moitos anos de investigación e de estudios, temos que pensar que é por algo. Entón, eu aquí falaría primeiro da prudencia que creo que temos que ter ao falar de adicción a videoxogos, que é unha frase que escoitamos en moitísimos sitios. Na prensa, bueno, eu, antes de seguir, quero que quede claro que non me gusta facer xeralizacións. Creo que é unha forma, vamos, perfecta de trabucarse, non? Pero sí que é certo que iso existe en gran parte da prensa, sobre todo prensa pois, tendente ao amarillismo, e a min cáusame tamén certo estupor pois que hai colectivos profesionais, sanitarios, que tamén o utilizan, non? Entón, en primeiro lugar, creo que é pouco responsable pois soltar algo como isto, non? Decir, adicción aos videoxogos, dar por sentado que existe cando eso non existe. Por qué? Por que non? Primeiro, porque non hai evidencia científica que encaixe, que faga que eso encaixe no criterio de adicción. É dicir, non hai. E despois que non hai consenso sobre os métodos diagnósticos. É dicir, para ter un diagnóstico, nós sempre temos, digamos, varios puntos que se teñen que cumplir ou pois teñen que ser 2 de 3 ou todos, ou temos uns criterios moi elaborados que se van elaborando a medida que o coñecemento científico e médico avanza. No caso dos videoxogos, da adicción aos videoxogos, non hai un consenso sobre cales serían eses métodos. Entón, se xa non hai consenso sobre eso, chegar a poñer que é un diagnóstico é aventurado, dende o punto de vista científico, non é factible, non? E aparte, despois, que non hai consenso tampouco sobre os síntomas principais. É dicir, a que lle estamos chamando adicción aos videoxogos? Non se sabe exactamente. Entón, aínda que eu entendo que isto dito así pois pode resultar bastante sorprendente, porque eu creo que estamos tan acostumbrados xa a escoitar a frase adicto aos videoxogos ou adicción aos videoxogos que bueno, eu polo menos sorprendíme xa sendo moi novo, non, desto, non? Decir, pero o diagnóstico non existe. Entón, se o diagnóstico non existe, como podemos falar desto? É arriscado, por qué? Igual que para o resto das enfermidades, é dicir, temos que pensar que unha adicción é unha patoloxía, é unha enfermidade, é algo moi serio. É dicir, estamos dicindo que isto xenera unha enfermidade mental. Entón, podemos aplicalo a outros diagnósticos, a outros campos da medicina, é dicir, o risco de chegar a un diagnóstico erróneo ou de chamarlle a unha entidade
dun xeito determinado sen estar seguros, eso é moi irresponsable. Primeiro, porque podes levar a cabo tratamentos ou procedementos, xa non vou decir non beneficiosos, senón perniciosos para o paciente, e que, aparte, despois xeneras pois unha alarma que non se axusta á realidade, non? Entón, neste aspecto, e creo que neste punto, despois tiradesme máis da lingua, se queredes, pero decir que o diagnóstico non existe como tal e que non aparece pois, en ningunha das dúas guías diagnósticas. De feito, no CIE-11, que a que seguimos aquí en Europa, a máis recente, fala de trastorno por videoxogos. Sí que o recolle, é dicir, un mal uso, un uso excesivo dos videoxogos pode levar a un trastorno por videoxogos que ten unha definición moi concreta que se queredes despois podemos ver, pero non se fala de adicción. E no DSM-5, a parte das adiccións, pode correxirme Iria, a parte das adiccións ás sustancias, a única adicción comportamental que aparece como tal é a ludopatía, non? A adicción aos xogos de azar. Sí. Non se fala nada de adicción aos videoxogos. Sí que se fala que en algún momento isto hai que seguir estudiando, sobre todo fala do Internet Disease Disorder, é dicir, eles tiran bastante pola vertente de Internet, non? Do xogo online, que pode producir este tipo de trastornos, pero non o califica como unha adicción. Entón, eso é o primeiro. O mundo médico global non o considera unha adicción de momento porque non hai datos que vayan nesa dirección. Mira, de feito, bueno, a mí, unha cosa que me chama moita atención é que, por exemplo, hai outras categorías que tamén se barallan, das que tamén se fala moito na prensa, que tampouco existen, ¿no? Como, por exemplo, adicción ao móvil, ¿no? Ou adicción a internet. Entón, a min isto de adicción a internet voame un pouco a cabeza. Porque, claro, un dos o que decías ti antes, Galo, da falta de criterios, ¿no? É dicir, unha persoa que traballa 6 horas online, por exemplo, e está, pois, imagínate, 10 horas conectada, porque entre o tempo no que traballa, pois imagínate que traballa 8 horas, ¿no? Está 8 horas traballando online e despois está 2 horas de ocio online, pois vendo unha película, imagínate. Eso sería un criterio de adicción, porque pasou 8 horas online. É dicir, pareceme perigoso tamén identificar o medio co trastorno adictivo, ¿no? Porque ou un aparello co trastorno adictivo, ¿no? Todo dependerá como inflúa, non? Na súa vida. Claro, é dicir, moitas veces cando se fala de adiccións nos medios de comunicación, collen un dos criterios que nos manexamos moitas veces que é o criterio de canto tempo invistes nesa actividade, ¿no? O que pasa que, claro, iso para as novas tecnoloxías eu creo que é un criterio que, para empezar, un diagnóstico nunca se basea nun único criterio, para empezar, e despois para seguir que é un criterio, o do tempo investido, é un criterio que seguramente non se ajuste moi ben ás novas tecnoloxías, porque evidentemente ti cando estás conectado a internet estás facendo múltiples cosas diferentes. E moitas delas ni siquiera é porque ti desexes de forma intensa, que sería outro criterio, facelas, sino porque, bueno, pues que o teu traballo consiste niso, por exemplo, non? Entón, claro, eu vexo moitas veces nos medios de comunicación, non? Este reduccionismo de unha persoa que pasa moito tempo facendo tal cousa é un adicto. Claro. ¿No? Entón, é como iso, ¿no? Como coller un único criterio e aplicalo para sacarse un diagnóstico. E non vedes como dúas categorías? Quero dicir, non vedes aí como un pouco de hipocresía utilizando a palabra adicto ou adicción, como que hai dúas categorías de hai cousas as que está ben visto ser adicto ou está como normalizado ser adicto e outras non. O sea, adicto aos videoxogos, fatal, unha persoa que está perdendo tempo, que está deixando de facer cousas. Unha persoa adicta ás series. Que guai, como mola. Está guai, pois imos ver Xogo de Tronos, imos ver calquera serie. Ti chegas o día seguinte á oficina, non, é que non durmín, eran as 3 da mañá cando me deitei, estiven acabando de ver non sei cantos capítulos da serie, pois tal, que guai. Non, estiven xogando o LOL, estiven xogando o Fortnite. Que esta xa non digamos, xente por non exemplo, está se ves ben. que te deitaches tarde por acabar unha novela, que creo que foi algo que todos fixemos.
Claro, tamén, e que efectivamente. ninguén che diría que es un adicto, a pesar de que está interferindo de forma significativa no teu rendimento. Claro. Pero sí, para min, ademais, a utilización da palabra adicción, ¿no? Ten unha, aínda que nós sempre recalcamos que é o que decía antes Galo, ¿no? Que ser un adicto ou ter unha adicción é unha enfermidade, ¿no? Cando se usa deste xeito e cando sae nos medios de comunicación, ten necesariamente unha certa connotación moral de algo que é negativo. No? E creo que eso ademais que canta moito, no? Que é unha cosa que é moi evidente cando se utiliza desta maneira. Sí, por suposto. A ver, explicástelo xenial e vai un pouco na liña creo que do que eu comentaba, non? Si que é certo, a ver, se somos estrictos polo que falabas ti, Iria, dos criterios, hai que coller todos eses criterios e ata agora o que se sabe dos videoxogos é que sí que efectivamente, como decía ao principio, pode haber un uso problemático, igual que pode habelo un uso problemático de outras cousas, non? Podes decir, pois, o traballo, o teléfono móvil. Despois afondaremos Alguén un pouco apuntaba por porque... aquí o do traballo. Claro. Despois afondarei un pouquiño porque isto obviamente ten un matiz moi importante que xa sería meternos en temas de neurobioloxía, que é algo característico dos videoxogos, non? Pero a definición de uso problemático de videoxogos, a definición oficial, leo, é un modelo de comportamento de suficiente gravidade como para causar un deterioro significativo en áreas de funcionamento persoal, familiar, social, educativo, profesional ou outras áreas durante como mínimo 12 meses. É dicir, Mima, claro. que se a min o día de mañán teño unha perda dun familiar co que vivo, estou triste, estou deprimido, non sei como afrontar a decisión, bueno, mira, xusto, digo, estou deprimido, que é outra desas cousas que se utiliza así a lixeiro, non? Pero bueno, vamos deixalo no termo coloquial. Estou deprimido, paso unha semana na miña habitación vendo unha serie ou xogando a videoxogos. A ver, eso non é un uso problemático dos videoxogos. Por que? Durante como mínimo 12 meses. E ademais ten que provocar un deterioro significativo en determinadas áreas. É dicir, que isto de poñer incluso nesto, na definición de uso problemático como diagnóstico, chegar a un diagnóstico en calquera tipo de patoloxía é algo moi complexo que leva anos, décadas, e que todavía seguimos cambiando. Hai enfermidades que pouquiño a pouco os médicos vamos axustando os criterios diagnósticos. Entón, é moi importante ter isto na cabeza. Si que hai un uso problemático que se pode evitar con unhas normas do uso, con control, etc. Pero, incluso para chegar a isto, como decía Iria, pues temos que ter uns criterios que están perfectamente definidos. Chegado a este punto, a ver, eu sempre digo que non é o mesmo, é dicir, unha preocupación social, que sexa un debate candente, iso non implica pois ter carta blanca para colocarlle o carteliño de trastorno mental a algo, porque, como digo, un trastorno mental é equivalente a unha enfermidade orgánica de calquer outro tipo, é dicir, de alguén pois, que estás enfermo de. Entón, iso é algo moi serio. É algo moi serio. Entón, bueno, eu creo que chegados a este punto, pois, como introducción, creo que está bastante claro. Creo. Sí, nada, quería comentar tamén que me parecíame curioso porque, o sea, ti decías que, o sea, cando empezaches con isto, non había un diagnóstico, e sigue sin haber. É dicir, pasaron 20, 30 anos e sigue sin haber un diagnóstico. Eu lembro que cando eu fixen un máster de terapia cognitivo-conductual, que é un tipo de psicoterapia que foi super aproveitado e fascinou moi ben, creo que aprendí moito, pero unha das cousas que me parecían curiosas era que xa daquela empezaban a falar, xa se levaba moito tempo falando, pero xa daquela había xente que se dedicaba profesionalmente, psicólogos, a tratar adicción ao móvil e aos videoxogos. Estou falando de 2011-2012. O sea, pasaron 10 anos, seguimos entre ese diagnóstico, e esta xente leva 10 anos, 20 anos, o que levara, porque xa levaban tempo naquele momento, tratando persoas con un diagnóstico que a día de hoxe sigue sin existir. Entón, eu tamén me pregunto ata que punto
esta necesidade de sacar diagnósticos novos non ten detrás tamén unha certa motivación económica por parte de moita xente que se dedica a este tipo de terapias, non? Sí, bueno, a ver, é un tema complexo de abordar. Lévanse en canto a estudios deste estilo, igual que en canto a violencia, videoxogos, a ver, lévanse moitos anos facendo estudios. Que pasa? Que ata agora ningún deles pois puxo en riba da mesa, como ti dis, as cousas claras, pois uns criterios, probas, evidencias de que isto poida ocorrer. Que ocorre? Sí que é certo que por como son os videoxogos, para entender o porqué, porque eu creo que chegado este momento hai que preguntarse, bueno, entón que pasa? É dicir, se está todo tan claro a nivel de libros, porque isto é simplemente coller o libro, ler e ver que non existe ese diagnóstico, non? O tema de por que outros profesionais pois, de determinados ámbitos moi variados na miña experiencia ao longo de toda a miña vida falan desto, ademais plantexano así tal cal, pero eu realmente, como dixen ao principio, algo que me xenera estupor por esa falta de prudencia e sobre todo porque é unha irresponsabilidade, non? Eu neso sí que son bastante claro. Pareceme, se me permitides a palabra, un disparate. Pareceme un disparate. Agora ben, podo entender por que este tema está en riba da mesa, porque é candente, dende xa hai décadas que aquí nos metemos xa no tema da neurobioloxía, da fisioloxía, como afectan os videoxogos ao noso cerebro. É dicir, un ten a percepción de que a xente que xoga gustalle xogar, non? E repite, quere xogar, sobre todo as nais, os pais din, pero que lle pasa ao rapaz, non? Entón, aquí influen varias cousas. Obviamente, unha delas é a motivación. A motivación, que é un estado mental, un estado cerebral, diseñado pois, para enfocarnos a unha conducta que pode ser beneficiosa para nós, non? Ou que xenere placer. Isto vai con cada persoa. Hai xente que se motiva máis e motiva menos. Pero despois está o tema do sistema de recompensa. É dicir, os videoxogos agora sabemos que actúan sobre o sistema de recompensa. O sistema de recompensa é un circuito cerebral que pertence ao cerebro máis antigo que está ligado a desenvolver conductas que favorecen a nosa supervivencia. E como o consigue? A través do prazer. É dicir, o sistema produce prazer cando se acadan certos obxectivos e iso é o que fai que a conducta tenda a repetirse. Isto non é que ocorra nos videoxogos, senón, se imos máis atrás, isto é o que ocorre nos xogos. É dicir, os organismos máis, digamos, máis intelixentes, con unha inteligencia, pois, falo sobre todo dos mamíferos, xogan. Por que xogan? Xogan porque manter ese tipo de relacións cos seus irmáns de camada ou non sempre cos irmáns de camada, non? Un pode xogar só, un organismo, un animal pode xogar só, pois con unha pedra ou co que sexa, iso consigue obxectivos que van ser bons para a súa supervivencia. Que ocorre? Que os videoxogos non deixan de ser xogos digitais. Polo tanto, o feito de acadar obxectivos que resultan placenteiros, xogar un videoxogo e acadar un obxectivo, a parte de divertido, pois, bueno, sobre todo cando o videoxogo é un pouco difícil, pois, dis, bueno, xera satisfacción, non? Estás gañando destreza. Iso é algo que o cerebro integra, non? Destreza de manexo cos dedos, de comprensión, de rapidez mental, son conductas que o cerebro entende que son boas para repetir. Entón, aí onde xurde a necesidade de repetir esa conducta. Entón, o que ocorre cos videoxogos é tan sinxelo como eso. É dicir, afecta a unha parte do noso cerebro pois que nos motiva para volver a repetir esa conducta. Obviamente, nunhas persoas máis que noutras, porque os circuitos cerebrais son diferentes nunhas persoas que noutras, pero a realidade molecular está aí. Despois hai outras cousas que influen, non? Pero, basicamente, é iso.
neste aspecto, para entender por que se di que os videoxogos son adictivos, eu creo que o xusto sería decir que a realidade é que existen mecánicas de xogos que sí que poden resultar potencialmente adictivas. Iso é o que ocorre. Entón, é parte da miña crítica, non, a isto de xeralizar, de falar adicción aos videoxogos. Eu pregunto, a que videoxogos? Porque as enmendas á totalidade reflexan unha falta de coñecemento do medio. Non todos os videoxogos son iguais, non todos teñen as mesmas mecánicas. E hai algunhas mecánicas que fan que un videoxogo sexa máis atraente que a outros. É dicir, que unha persoa que xoga teña máis tendencia a repetir xogar con ese xogo que con outros. Non sei se me estou explicando correctamente. Sí, perfectamente. De feito, a nosa seguinte pregunta iba un pouco por aí. Bueno, en realidade, hai dúas preguntas, non? Por unha banda, hai de alguna maneira, unha maneira de clasificar os videoxogos que tamén pode axudar neste sentido, non? Para por exemplo, que os pais poidan saber pois, que tipo de videoxogos son adaptados para unha determinada idade, non? Eso por unha banda. E despois tamén, outra cousa que tamén é curiosa é si algunha desas dinámicas que dis que son como máis propensas a facernos repetir teñen algo que ver con outro diagnóstico que sí existe, que mencionabas ti antes, que é a ludopatía. É dicir, sí que existe un diagnóstico de xogo patolóxico, entendendo aí xogo como xogo de azar. Entón, estas dinámicas que nos videoxogos poden facer que repitamos máis, digamos, non? Ou que poden ser problemáticas, teñen algunha relación tamén coas mesmas dinámicas que fan que os xogos de azar creen adicción? Sí, é o que teñen en común. É dicir, hai certas dinámicas, certas mecánicas, máis ben, que comparten, que teñen cousas en común co tema da ludopatía, non? Que é basicamente, a ver, son varias, podemos falar así rapidamente delas, pero sí que hai un deles que é moi importante, que é a aleatoriedade. É dicir, o azar, justamente, non? O azar, tampouco me quero meter moito en temas de neurotransmisores e cousas destas, porque creo que se pode entender a idea igual. É dicir, o azar, dito dunha forma coloquial, hackea o que é o sistema de recompensa. Non, iso é así molecularmente, non hai moitas voltas que darlle. Entón, hai videoxogos que conteñen esas mecánicas que poden resultar, vamos usar o termo estándar, non? Ainda que non me guste, adictivos ca outros, non? Eu sempre poño exemplo pois das probas que facía Skinner coas súas pombas a mediados do século pasado, que digamos, ven de aí, non? É o que o descubriu, e despois con probas de imaxe, de neuroimaxe, pois a cousa foi cando, bueno, foise confirmando e algo aceptado, non? É dicir, Skinner, bueno, sabedes que tiña unhas pombas nunhas gaiolas e o que facía era pois poñerle nunha caixiña que tiña comida, que estaba pechada, e tiña unha palanca. Entón a pomba aprendía que ao darlle a palanca saía comida, non? Isto actúa sobre o sistema de recompensa, vale? É dicir, o feito de ter un obxectivo logrado, non, digamos, que é que saia a comida, produce prazer no cerebro. Entón, por eso se aprende, repítese esa conducta. Como decía antes, o sistema de recompensa está enfocado á supervivencia. Que maior supervivencia que obter comida, non? Entón, as pombas repetían eso. Skinner introduciu un factor, o factor azaroso, e o resultado foi absolutamente sorprendente. É dicir, Skinner o que fixo foi que o feito de darlle a palanca non fose condición necesaria para que saíse comida. É dicir, que a pomba podía darlle a palanca e podía sair comida, pero o mellor non saía comida. Entón, deuse conta que as pombas volvíanse auténticas adictas a darlle a palanca. Por qué?
polo que decía antes, o azar hackea o sistema. É dicir, agora sabemos que a dopamina, que é ao neurotransmisor ligado a todo este sistema do prazer e tal, cando as pombas lle daban na primeiro experimento, dabanlle a palanca e saía comida, segrégase ese neurotransmisor, esa sustancia, produce prazer. Que ocorre cando isto é azaroso? Que a dopamina segrégase antes de darlle a palanca. É dicir, o que resulta pracenteiro é enfrontarse a situación de pode que non, pero creo que sí. Entón, isto non hai moito máis que explicar porque é unha base neurofisiolóxica, é dicir, o azar é o efecto que ten no noso sistema de recompensa. Entón, ti, se introduces ese tipo de mecánicas en certos videoxogos, obviamente ese videoxogo pode resultar potencialmente adictivo. De feito, a ludopatía é esta mecánica exclusivamente. Por eso está considerada como unha adicción. Entón, bueno, temos xogos que teñen esas mecánicas e que agora que se sabe todo isto, se están empezando a regular. Bélxica, creo que foi en 2018, prohibiu este tipo de mecánicas nos videoxogos. E a nova lei sobre o xogo que temos aquí en España, inclúe tamén cláusulas sobre este tema. Estou falando das caixas botín. As caixas botín. É dicir, que ti pagas ou xogas un montón de horas para obter algo que non sabes que é o que ten dentro. Pode ser, pois depende do videoxogo, un atuendo, unha arma, algo que incremente a capacidade do teu personaxe, pero ti non sabes o que é. Entón, como non sabes o que é, eso é o que produce esa necesidade compulsiva de seguir xogando. A ver, sempre digo que os exemplos que poño, a mí nin me pagan as compañías, nin teño tirre a ningunha compañía, non? Pero é o exemplo, por exemplo, do Fortnite. Fortnite inclúe caixas botín, é un mecanismo que ten, entón, bueno, cando a xente di que pasa co Fortnite, non? Pois é unha das cousas que ten. E a parte deso, bueno, isto é unha das cousas, non? Das caixas botín. Hai outras mecánicas que poden favorecer pois estes comportamentos. Sí, o azar é unha, o sea, o tema do reforzo intermitente que se chama tamén dende o punto de vista cognitivo-conductual, estás estudiando incluso nas relacións interpersoais. É dicir, en moitas relacións, por exemplo, de maltrato, unha das cousas que engancha, digamos, é o reforzo intermitente. O sea, é que eu non sei cando vou obter unha conducta positiva da outra persoa. No, eu escríbolle, pero non sei se me vai contestar. Ou fago unha comida rica porque quero ter un detalle e tal, pero non sei se a outra persoa vai ter unha reacción positiva a iso. No? Entón, este hackeo do noso cerebro, no? Dase en multitude de cousas da vida cotiá que non están relacionadas cos videoxogos, pero claro, tamén hai mecánicas dentro dos videoxogos que poden incluir, ¿no? este tipo de cuestións que, como diste, é un mecanismo neurobiolóxico. É dicir, non ten que ver con que estea inserido nunha relación, nun xogo de azar ou nun videoxogo. ¿No? O que é adictivo non é o videoxogo, é o feito de que exista ese tipo de dinámica. Exactamente. Isto que decías ti antes, que a mí me pareceu tamén moi acaído da emenda á totalidade, ¿no? O sea, que é o que é adictivo, ¿no? É como que decía eu antes de adicción a internet. Pois tenemos que buscar cales son aqueles elementos que realmente xeran adicción ou son potencialmente adictivos. ¿No? Exactamente. De feito, bueno, como ti mesma dis, hai exemplos desto en todos os ámbitos. Por exemplo, encántame poñer unha situación, bueno, agora tamén o hai, non? Falando así parezo xa un pouco vello, pero nos anos 80, sobre todo, anos 90, había algo que facíamos os rapaces que incluía esta mecánica dunha forma clarísima e que repensado, sabendo isto, pois sí que o mellor nos explica moitas cousas, que eran e son os cromos. É dicir, os cromos son un mecanismo azaroso que se pode comparar ás caixas botín. É dicir, ti mercas algo e non sabes o que che vai tocar. Claro, moitos de nós pensaremos, como pensei eu,
claro, eu coleccionei cromos, ese era o rollo do subidón, non? De ir mercar o sobre. Claro. Claro, é que ir o sobre, a ver que me toca. Sí, sí, sí. É xustamente isto. Obviamente, os videoxogos, aparte desta mecánica, bueno, actúan sobre o sistema nervioso de outras formas. É dicir, un videoxogo ten estímulos auditivos, estímulos visuais, activa outras áreas cerebrais, é dicir, as áreas cerebrais e os núcleos non funcionan sós, está todo entrelazado, entón todo afecta. O feito de xogar e gañar destreza e cada vez xogar mellor tamén é unha fonte de motivación. É dicir, os videoxogos son un conxunto de estímulos que en maior ou menor medida, dependendo de como se combinen, poden inducirnos a xogar máis ou non xogar tanto. É o que falamos, enmendas a totalidade. Isto implica algo que hai que ter moi en conta, que é a necesidade de coñecer o medio. É dicir, nais, pais, educadoras, educadores, eu creo que temos que coller o boi polos cornos e ter en conta que os videoxogos teñen un potencial inmenso, son algo maravilloso, con moitísimas ventaxas, pero que efectivamente pode derivar en malos usos se non os coñecemos, porque a fin de contas é responsabilidade de proxenitores dos mestres, das mestras, coñecer os contidos e coñecer estas mecánicas para seleccionar simplemente os que máis nos interesan. Porque eu o mellor podo xogar a certo tipo de xogos, pero un rapaz de 10 anos non pode. Por exemplo, o Fortnite. O Fortnite, bueno, sabedes que existe o que é o PEGI. Sí. PEGI é a clasificación por idades. De feito, tiñamos aí unha pregunta, non, Iria, para facer disto. Bueno, pois se queredes non explico agora, explicamos despois. No, xa está, perfecto. A continuación, precisamente. Vale, bueno, pois o PEGI é a clasificación por idades que utilizamos aquí en Europa, que se utiliza para definir os contidos dos videoxogos e a recomendación a que idade, pois, de que idade se pode pasar e de cal non, con matices, porque despois teñen uns símbolos e tal, certos contidos que obviamente poden ser discutidos e irán evolucionando ao longo do tempo, porque este tipo de cousas tamén varían coas sociedades e cos tempos, non? Pero independentemente disso, temos un PEGI. Entón, o PEGI do Fortnite son 12 anos. 12, 13 anos. Non podemos partir de que un videoxogo é problemático ou un videoxogo é adictivo ou problemas co videoxogo se o rapaz que está xogando ese videoxogo ten 10 anos. Pero isto entende o calquera, porque é aplicable a calquera cousa. Se non somos capaces de entender, máis ben o contrario, se entendemos perfectamente por que un neno de 10 anos non debe de estar na súa habitación ás 12 da noite coa televisión vendo a matanza de Texas, temos que entender igualmente que o mellor un rapaz de 10 anos non pode estar xogando Fortnite, nin na súa habitación, nin no salón, nin en ningún sitio. Entón, a min gustaríame recalcar isto, non? É onde levan os camiños, é dicir, sabendo que isto funciona así e que hai certas mecánicas que poden resultar en comportamentos conflictivos, en problemas, o que hai que facer é coñecer o videoxogo que están xogando os chavales, coñecer esas dinámicas e evitalas e, sobre todo, seleccionar tamén as temáticas e os videoxogos que a nós nos parece ben transmitir aos nosos fillos. É dicir, todo isto que estamos falando, pois non quere decir que haxa videoxogos pois máis reprobables ou con moitas mecánicas deste estilo. Pois sí que os hai, a fin de contas, bueno, o videoxogo é un produto cultural, a veces dun carácter marcadamente artístico, pero outras veces marcadamente capitalista. É dicir, as empresas queren gañar cartos con eles. Entón, aí xogan con este tipo de cousas. A mellor forma de loitar contra isto, contra estas malos hábitos ou malas prácticas, é coñecendo o medio. Non culpemos os produtos culturais. O que hai que facer é coñecelos
e facer un bo uso deles. Hai unhas cantas recomendacións que, se queredes, falamos máis adiante delas. Efectivamente. Mira, imos recuperar, se che parece, Sí. varios comentarios que houve polo chat. Se queres, Iria, non sei se tes así De feito, algún... estaba agardando para pinchar este que non o pasei antes porque saías un pouco do tema, pero pareceme Sí. interesante, que di, no? A miña experiencia como enfermo de fibromialgia é moi positiva porque a concentración no xogo reduce a percepción da dor permanente e continua. Sí, é unha... Bueno, é outra das vertentes dos videoxogos. Os videoxogos teñen moitos beneficios que, bueno, isto xa non está en discusión prácticamente, o tema dos beneficios, porque hai múltiples estudios de moitos tipos, réplicas, que sí que nos din que os videoxogos teñen efectos beneficiosos sobre o sistema nervioso. Iso é unha realidade. Bueno, ademais hai estudios super bonitos, pois con que utilizan métodos de imaxe funcional, é dicir, o que se fai agora máis recentemente, sobre todo, son cosas realmente fermosas. Pero, bueno, por resumir, é dicir, os videoxogos, e metémonos nos efectos beneficiosos, non? Ainda que despois volvamos atrás, os videoxogos producen melloras nas habilidades visoespaciais, por decir de alguna forma, é dicir, todas aquelas habilidades perceptivas, o que é a atención visual, a cognición visoespacial, todas as habilidades espaciais, todo eso. É dicir, é un uso constante deses circuitos neuronais que, obviamente, incrementan o seu potencial. Hai un termo que a mí me gusta moito, que son as decisións informadas. Os videoxogos agora mesmo sábese que, bueno, estou falando sempre de persoas que xoguen con certa frecuencia, non? Aumenta a frecuencia das decisións informadas correctas, é dicir, o que falamos de tomar decisións cando estamos nun batiburrillo de outras decisións ou cando estamos facendo moitas cousas ao mesmo tempo. Os videoxogos axudan a optimizar o rendemento e xa se sabe que as persoas xogadoras toman con maior frecuencia esas decisións, é dicir, esas decisións son máis frecuentemente exitosas nas persoas que xogan que nas que non xogan nunca. E despois, bueno, ligado un pouco a isto, melloras nas habilidades de cambio de tarefas. Todo isto, a ver, xa non solamente pola atención á pantalla, que son moitas cousas as que hai que atender, pero cantos botóns ten un mando hoxe en día? Un mando estándar. Claro. 8, 12. É dicir, todo iso hai que aprender a coordinalo. Obviamente, ao principio custa, pero cando estás acostumbrado, esa é unha habilidade que queda aí, non? E despois mellora o que creo que era o que falaba esta persoa, mellora a atención, en particular, non a atención no propio videoxogo nin na experiencia xogable, senón a atención a todos os niveles vitais. Sobre todo, hai un estudio moi interesante que creo recordar que é do ano 2014, que nos fala de que os xogos que máis melloran a atención son os que chamamos first person shooters, os xogos en primeira persoa. Doom, Quake, Unreal, Fortnite. Estes xogos melloran particularmente a capacidade de atención. Entón, bueno, como digo, se no outro campo, máis ben sobre todo no da violencia, que se queredes abordamos, pero se non había suficiente ou non hai unha evidencia científica clara, no caso dos efectos beneficiosos, sí que o hai. É unha pregunta, Galo. Ademais destes efectos, ti crees que é posible engadir que mellora quizáis as capacidades de socialización para persoas que poidan ser introvertidas ou que teñan dificultades a hora de socializar noutros ámbitos, que axuda iso, porque eu sí que teño escoitado xente que, como digo, que pode ter certas dificultades ou que é unha persoa máis introvertida ou así, que os videoxogos tamén lle axudaron a socializar, a crear certos vínculos con outros xogadores, outras xogadoras, e dáme a impresión de que iso tamén é un factor bastante importante. Si, eu penso que sí que o é. Eu creo que aquí é interesante poñer a balanza, non? Si que é certo que o carácter online dos videoxogos é un deses factores que eu falaba que pode favorecer
digamos, mal uso, non? Ou conductas problemáticas. Por qué? Por como é o xogo online e o que representa relacionarse a través de internet. É dicir, hai unha socialización, hai unha exploración, un adquire un estatus a través do xogo en internet, e pode haber, hai estudios que falan desto dun xeito moi interesante, creo eu, que é unha disociación co mundo real. Entón, facer exclusivamente este tipo de socialización, non? Pois obviamente pode non ser o mellor. Claro. Sen embargo, sí que é certo que para as persoas que teñen un problema a hora de socializar, isto representa unha porta, un salvavidas dun valor incalculable. Simplemente, a ver, pensar un pouco en que pasaba pois cando non existía internet. Imaginade, pois esta xente pois con este tipo de problemas, con pois máis dificultades para socializar, para que estaban na casa, eran os raros, digamos, dentro do pouco coñecemento científico que había antes, é dicir, eran vidas moi complicadas, moi complexas. E agora mesmo, isto, aparte de que, obviamente, xa non é así, hai máis coñecemento, hai máis sensibilidade social, pero sí que é unha porta, sen ningún tipo de dúbida, a mellorar esas capacidades ou polo menos a desenvolvelas. Sí que é certo que a presencia física, falar con alguén, para algunhas persoas pode resultar un problema. Incluso eu creo que é algo que todos estamos tamén desenvolvendo un pouco agora coas novas tecnoloxías, pois xa non chamamos tanto. Eu incluso teño compañeiros que me din que se sinten xa incluso incómodos chamando por teléfono, non? Que prefiren o WhatsApp. Entón, todo isto é moi moldeable. E, bueno, o que quería decir con isto é que hai que ser prudentes, non? Pero non obstante, eu creo que sí, de feito, bueno, é a evidencia, non? Como ti me dis, pois hai xente que ve que pode socializar a través deles dunha forma que de outra non é posible. Entón, utilizalos como ponte, como punto de partida, pois para seguir mellorando noutros aspectos, o valor téñeno, eu vexo claro, sen dúbida, sí. Ben, pois non sei que vos parece se nos metemos xa no tema de violencia, que é outra... Había por aí algún comentario de Ana que falaba dos perdón. PEGI, Sí. e non sei se algún máis así a maiores. Bueno, a profa decía o da porcentaxe importante de alumnado cando chega ao Insti é xogador de Fortnite. Bueno, sí, claro. Vale, nada, aquí Ana Hanabi. Creo que estaba comentando un comentario, o sea, estaba respondendo un comentario anterior, ¿no? Que era de a profa que donde nos educamos os educadores, ¿no? Ela contesta isto, ¿no? Que en PEGI ten moita información na súa página web sobre como se clasifican, basados en qué, un directorio de búsquedas onde podes buscar títulos concretos. Entón, creo que para persoas que igual, como a min, non somos particularmente xogadores ou xogadoras, pero pues, temos trato con adolescentes ou con nenos e queremos informarnos, pois igual isto é un pouco máis asequible, ¿no? Que tirarse 5 horas intentando descubrir de que vai Fortnite. Sí, bueno, está claro. Ademais, a página do PEGI está genial, podes meter o nome do videoxogo que queiras e traeche información. Ademais, eso con matices, pois se hai medo, uso de drogas, xogos dentro de azar dentro do propio xogo, sexo, etcétera. Como digo, son cousas que probablemente vayan cambiando co tempo e que seguramente poderían ser discutibles, pero polo menos temos algo a que aferrarnos, que é un consenso, e bueno, é unha páxina genial. Tamén sempre digo un pouco o feito de extrapolar, non? É dicir, se, por exemplo, buscamos algún título que como mestra ou como nai pois nos interesa para o noso fillo, a búsqueda non dista moito do que podemos facer con unha película ou unha serie. É dicir, como sabemos que películas lle podemos poñer aos nosos fillos, as nosas fillas, que series ou que escollemos para nós, incluso, bueno, pois moitas veces imos a algo tan sinxelo como ir a YouTube, nos videoxogos, pois, gameplay, tatatín, do que sexa, xa estás vendo o que é o videoxogo, porque ademais hai un montón de xente que agora se adica a isto, non? A colgar en internet
como xoga e hai información de sobra. Entón, como digo, tampouco temos que ser, decir, todas estas cousas hai que telas en conta, pero tamén ter en conta un pouco a idiosincrasia familiar, é dicir, non todo vale, non todo ten por que valer, é dicir, o mellor o que lle vale a un non lle vale a outro. Primeiro porque as persoas, as nenas, os nenos son todos diferentes entre sí. O mellor, coñecendo a túa filla, o teu fillo, pois ves, bueno, este xogo non vale para menores de 13, pero se o coñeces e dis, bueno, a ver, eu creo que sí, por como é, e polo que pon aquí, pois o mellor ten 11 anos, e bueno, pode ocorrer tranquilamente, ou un xogo de 16 anos, pois deixarlo xogar a un de 15, pero para iso tes que ter un coñecemento, ademais, da túa filla ou do teu fillo, do propio videoxogo. Pero, bueno, como digo, non dista moito de como se busca información para outros medios. Que pasa? Que aquí eu creo que é o que falaba antes, hai unha brecha digital importante. Ademais, os videoxogos é un medio, como decía ao principio, relativamente novo, que, desgraciadamente, tivo, pois, en certos sectores, non vou decir mala acollida, non? Pero empezáronse a decir cousas que asustaban. Entón, moitas nais, moitos pais, temos todavía eso na cabeza, non? De que se os xogos violentos, que se son adictivos, que se non sei que, entón, deixámolo un pouco de lado e agora mesmo témolo en riba, porque os videoxogos teñen un impacto social inmenso, son parte importante da vida das nosas fillas e os nosos fillos, aínda que non queiramos, e a única solución para afrontar eso dunha forma solvente e facer un bo uso deles, porque, como digo, teñen moitísimos efectos beneficiosos, teñen un potencial educativo inmenso, é coñecelos, mollarse e empezar a buscar e a investigar en internet, a vir ao Museo de Videoxogo a falar con nós, por suposto. Efectivamente. Bueno, como digo, coller as cousas como nos veñen e afrontalo porque, bueno, agora mesmo prácticamente a metade da poboación mundial xoga videoxogos. Claro. Isto é así. Entón, eu creo que non lle podemos seguir dando a espalda e simplemente normalizalo, naturalizalo, con prudencia, con bo uso, etcétera, e tendo en conta pois as cousas das que queremos estar un pouco alonxados. E xa está. Sí, por aquí a profa comentaba antes que concorda que abre a porta a socialización online, non son os videoxogos, pero creo que ao mesmo tempo tamén resta posibilidades de socialización fora da rede, que neste terreo se move na dúbida. Ten razón, é unha dúbida totalmente, vaga a redundancia, razonable, non? Porque ademais isto nos incluímos, bueno, temos como un decálogo de bo uso de videoxogos e un dos puntos fala de que se somos xogadoras, xogadores, se xogamos, sobre todo se somos responsables de rapazas que xogan, sempre convén ter outro tipo de actividades que complementen ese. É dicir, para socializar non temos que elexir ou os videoxogos ou ir ao parque. Para nada, podemos utilizar as dúas. Entón, temos que intentar promocionar outro tipo de actividades, ou igual que facemos un bo uso na casa dos videoxogos, é dicir, normalización. E a normalización pasa, igual que os levamos ao parque, pois o mellor sentarnos a xogar con eles e falar do xogo, porque ademais, na miña experiencia, isto dá unhas alegrías e uns momentos satisfactorios pois bastante sorprendentes. A ver, eu teño un rapaz de 6 anos, teño limitado o tempo de uso, pero el nunca xoga só, ou prácticamente nunca. Eu séntome con el, comentamos, que hai videoxogos que aportan moitas cousas e que che dan pé a falar de moitas cousas. Pois un circuito nun xogo de coches, pois vese un castelo ao fondo, mira un castelo tal, non sei que, pois mira nunha zona tal, pois mira Escocia, que é un país que hai no norte, sempre está chovendo e ten moitos castelos. Xa o tes. Igual que podes utilizar unha película. Entón, ten moitísimo potencial, ademais de porque son interactivos, que é algo que as series e as películas non teñen, non? É algo, por eso,
falamos de adicción tamén, porque o feito de que sexa interactivo para o cerebro é moito máis atractivo. Entón, por que non aproveitalo? Hai que aproveitalo. Hai xogos que son verdadeiras fermosuras e que prácticamente, desgraciadamente, non se coñecen, porque coñecemos un pouco os que nos poñen de exemplo os medios ou os grandes lanzamentos AAA, non? Pero hai cousas moi fermosas. Hai cousas realmente fermosas. Entón, bueno, animo a todo o mundo que nos está vendo a facer ese esforzo que eu entendo que se un non está metido é complexo, temos pouco tempo, e a isto hai que lle dedicar, non, para chegar a coñecer, pero se imos puntualmente xogo por xogo, a información hai gameplays, está o PEGI, e xa hai xente que se dedica pois, un pouco a dar información deste estilo, que é un pouco a tarefa que queremos desenvolver dende a Fundación. Mira, aquí Recuncho Gamer pregunta se Forza Horizon 4 é o xogo ese do castelo. Un deles. Este Iago sempre con... Aquí, Tibegal e Recuncho Gamer tamén estaban comentando que a min Tibegal creo que me leu a mente, porque era o que estaba eu pensando cando ti falabas, que era o tema do rol nos 90. Sí, que nos 90 decías exactamente o mesmo dos xogos de rol e moitos medios de comunicación. Pouco a pouco normalizaronse os videoxogos e desaparecerá esa idea. Bueno, o gallá, pero sí que é verdade que nos 90 había como moita paranoia con o tema dos xogos de rol. Sí, Houbo como efectivamente. algúns casos así de asasinato ou algo que se vinculou con iso, non? Sí, a ver, aquí Mira, metemos... vou acabar de ler isto simplemente que Tibegal xa comenta iso, que a mediados dos 90 foi o que chamaron o crimen do rol e claro, Telecinco non se arribísima. Totalmente. Bueno, aquí metémonos xa no tema de violencia e videoxogos. Non sin antes decir que creo que a Recuncho seguramente lle recordaría máis o Castelo e todo isto o Sega Rally, estou seguro. Pero aparte deso, Horizon é un bo exemplo. Sí, realmente o que están dicindo aquí é un pouco a dinámica, como digo, de certos medios de comunicación que fan moitísimo dano, non? Que é, en algún momento, vencellar pois determinados sucesos a algo. É dicir, eludir tamén eludir esa responsabilidade, desviar esa responsabilidade, non? E como decides, pasou ao longo da historia con todo, os xogos de rol, o heavy metal, Marilyn Manson, é dicir, sempre alguén tiña a culpa. A ver, isto é simplemente ler un pouco, eu animo vos pois, a todos a investigar, a todos e a todas a investigar un poquinho por internet. Isto, desgraciadamente, ten habitualmente un mesmo xerme, refírome á localización que adoita ser Estados Unidos. Nos anos 80, 90, froito de pois, todas estas desgracias que houve de tiroteos nas escolas e tal, pois, bueno, houve a tendencia de buscar, non, un responsable desto. Eu, nese aspecto, a ver, digo así bastante claro, en Estados Unidos téndese moito pois a pensar que a responsabilidade das matanzas pode estar noutra cousa distinta a o tipo de mercado que tes de armamento. É dicir, por algún motivo, pois entendo que intereses económicos pois intentan facer que a xente pense que a realidade é que o que mata é a bala e a pistola. Efectivamente. Se a tes o alcance, pois unha persoa en determinadas circunstancias pode utilizar. É igual que lle pasou a música, ao rol, etcétera, pasoulle os videoxogos. De feito, o tema da violencia aos videoxogos é algo que, además, suscitou ao longo da historia un debate intenso no campo da investigación, é dicir, que ata moi recentemente había como dous bandos nos estudios, non? Os que decían que había unha correlación e os que decían que non había correlación. Que pasa? Que nos últimos anos, sobre todo 2015, agora vos digo por qué, parece que os estudios
a vertente, digamos, que non atopa evidencia de que exista relación é a que está sobrepoñéndose, non? Parece que, efectivamente, non existe relación entre xogar a un videoxogo violento e que ese xogadora, desenvolva conductas agresivas. Iso non é así. Ou é, polo menos, o que nos está dicindo a última evidencia científica. Ata o ano 2015, que foi o momento no que a Asociación Americana de Psicoloxía defendía a capa e espada que sí que había relación. De feito, o último comunicado importante neste aspecto foi no 2015, pero foi o último. Por qué? Porque, bueno, houbo certos investigadores, un bastante famoso é Brad Bushman, que estaban a favor, digamos, ou que facían estudios, levaban a cabo estudios que teóricamente pois reflexaban pois que había unha correlación, retractouse el mesmo das súas conclusións. Bueno, dixo simplemente que os seus estudos pois estiveran mal deseñados, que non se podía establecer ben esa correlación, e foi confirmado pois por outros investigadores como Christopher Ferguson, que foi autor dun libro moi interesante que vos podo falar agora del. Entón, bueno, isto foi entre 2012 e 2016, foi bastante recente. Entón, entre eso, que os propios autores que defendían que había unha relación empezaron a retractarse e que había outros estudios que parecía que arroxaban evidencia con que non había unha correlación entre a violencia e as condutas violentas, pois a partir de aí foi cando empezou a cambiar e a percepción, eu creo que agora mesmo no mundo científico é que non existe esa relación. Obviamente con prudencia, porque son estudios sumamente difíciles de facer, de deseñar, é moi complicado elaborar uns métodos que sexan fiables, entón a cousa sigue aí, seguímolo estudiando, pero parece que non hai relación. De feito, a Asociación de Psicoloxía Americana que vos estou dicindo, recentemente chegou a declarar todavía que seguía defendendo esa relación, pero pedía aos medios e á clase política que deixaran de facer esta asociación en público. O cal, eu creo que é un paso moi importante. É un paso moi importante e tamén eu creo que é unha victoria máis da ciencia e do método científico, non? Non se trata de discutir, senón de probar e ser críticos agora, porque aquí estamos falando de estudios, pero xa sabemos que os estudios hai que interpretalos, hai que saber facelo, hai que saber que o que é pois, o valor estadístico, etcétera, etcétera. Isto, pois, a xente de a pé non lle é fácil, non? Pero, bueno, eu entendo que para iso estamos aquí e facemos cousas deste estilo, non? Para decirle a xente que, efectivamente, agora a evidencia vai nesta dirección. Chegado a este punto, eu sempre falo de... Bueno, teño por aquí varios estudios, é dicir, que estudios hai un estudio moi interesante, moi recente, agora de 2021, que é o primeiro estudio que se fixo que non é transversal, é dicir, é un estudio de 10 anos de duración. Estes estudios, os estudios prospectivos que se chaman, teñen un valor estadístico altísimo, porque ti deseñas o estudio para estudiar algo concreto, non recopilas datos simplemente. Entón, este estudio ven a dicir que despois de estudiar durante 10 anos 3 grupos diferentes de xogadores os que son expostos, pois, un grupo a videoxogos que non conteñen violencia, outros violencia moderada e outros alta violencia, ao final do estudio non hai diferencia entre os diferentes grupos en canto a conductas violentas. É dicir, é un estudio moi importante, haberá que replicalo, haberá que velo máis en profundidade, ten as súas limitacións, obviamente, pero é un máis dos que se están acumulando dende 2015 que van nesta dirección. Hai un libro moi interesante que teño aquí,
que eu lle recomendo a todo o mundo, aínda que está en inglés todavía, que é este, chamase Mortal Kombat, como videoxogo, que, bueno, está un dos autores Christopher Ferguson, que é o que vos falaba antes, o libro é de 2017. E chega unhas conclusións moi interesantes cunha análise, eu creo que moi aberta, incluso irónica, de varios campos que veñen a encaixar todos uns con outros e que nos veñen a decir que realmente esta relación que se fixo sempre entre violencia e videoxogos que non tiña demasiado sentido, ou polo menos que admitilo ou afirmalo tácitamente era erróneo. As conclusións que chegan son varias, unha delas é que os videoxogos son cada vez máis populares, sin embargo, no mundo a violencia está descendendo. Entón, a ver, todas estas cousas hai que collelas un pouco con pinzas, pero obviamente nun mundo que ten a metade de xogadoras e xogadores, se os videoxogos foran realmente o xerme de conductas violentas, pois a cousa sería diferente. Hai que ter en conta que os países máis seguros do mundo son os videoxogos, son os países que máis videoxogos consumen. O Xapón, por exemplo, un histórico de producción, non? Estados Unidos. Outras cousas, non? Isto con varios fundamentos moi interesantes, pois que se basan por exemplo, na teoría das actividades rutinarias. Temos como exemplo pois que para disminuir a delincuencia en Estados Unidos instalaron nos barrios máis desfavorecidos, nos que máis crimes se producían, canchas de baloncesto. Isto é algo que está na cultura audiovisual de todo o mundo, non? E funcionou. É dicir, algo divertido, algo sobre o que ti proxectas a túa atención evita que teñas conductas violentas. Entón, isto ocurre tamén nos videoxogos. O libro mostra, ademais, dunha forma moi fácil de entender, pon a par, non, que cando hai un lanzamento de un videoxogo destes AAA que adoita ser pois un videoxogo con violencia, non? Un reflexo da realidade violenta, pois tamén se traduce no xogo, por exemplo, o Grand Theft Auto, non? Un videoxogo, pois, que é un videoxogo que contén violencia. Cando ese xogo saen ao mercado, os crimes disminúen. É dicir, é algo asombroso por como analizan e como o poñen diante, non? Entón, é un libro que dentro da prudencia non pretende ser un estudio científico, pero que sí dá moitísima luz sobre todos os sesgos a hora de xolgar os videoxogos que houve ao longo da historia, que parándonos a pensar un pouco simplemente con sentido común e dos dedos de frente, dámonos conta que efectivamente parece que as cousas non van por aí. A ver, non se debe xeralizar de cousas individuais, pero, bueno, eu sempre digo, eu levo xogando toda a vida videoxogos e aquí estou, non? Tamén poden decir, bueno, o meu avó leva fumando toda a vida e non lle pasou, non? Pero, bueno, efectivamente, con tal nivel, é dicir, con tal penetrancia social que teñen os videoxogos, agora mesmo hai certas cousas que non se sosteñen, non? Entón, o tema da violencia aos videoxogos é un tema que sí que é certo que moi recentemente, pero que xa se está empezando a deixar atrás. Eu creo que eso xa se está empezando a traducir na sociedade, porque as nais, os pais, os profesoras e profesores que veñen por aquí polo museo, falaslle do tema da violencia e case como que o teñen... A ver, sempre hai dúbidas, porque sempre houve discusión e obviamente un non está a última dos estudios, pero eu creo que é un tema que sí que xa está empezando a quedar atrás, máis que o tema da adicción. Sí. Sí, ademais, a ver, creo que hai, en ciencia moitas veces o que pasa é que dos feitos poden... Eu sempre o digo, non? Sempre fago a broma de que quero que me graven na miña lápida que correlación non implica causalidade, non? E creo que no tema de videoxogos e violencia, agora que dixo dos videoxogos AAA, por exemplo, aí, claro, pode correlacionar, porque posiblemente o mesmo estrato social que consume videoxogos violentos AAA, non? Ou videoxogos de contido violento con moita violencia, probablemente sexa o estrato social que máis índice de violencia ten, que son varóns nunha franxa de idade entre 20 e 40 anos, vamos a poñer, non? Entón, é moi fácil establecer que
a xente que máis xoga a videoxogos violentos e a xente que máis delitos violentos comete. Claro, que eses dous feitos se dean ao mesmo tempo non quere dicir que sexan un consecuencia do outro. E, efectivamente, cando vemos que descende a criminalidade cando aparece un videoxogo novo, posiblemente tiña que ver porque estamos falando do mesmo estrato social, non? Tanto os que consumen este tipo de videoxogos como os que cometen actos violentos. O que non quere decir que unha cosa sexa consecuencia da outra. Non? Exactamente. Ademais, xustamente isto que estás citando, falase no libro. É dicir, falan do perfil, porque, como ti moi ben dis, os maiores consumidores de videoxogos son varóns adolescentes, que é o mesmo grupo, digamos, artífices destes, non vou decir de todas as condutas delitivas, pero sí destes crimes violentos, digamos, máis chamativos que houve pois, co tema dos tiroteos, este tipo de cousas. Entón, efectivamente, por eso decía, o libro non pretende ser un estudio científico, pero sí que hai moitos datos que se poden asociar, aínda que, como sempre, pois, con sentido común. Aínda así, bueno, o tema da violencia non hai que esquecer, é dicir, que os videoxogos pareza que, ou é o que nos di a ciencia agora, que non desenvolven conductas violentas, non quere decir que os contidos violentos que teñen non nos afecten de alguna maneira, sobre todo as nenas e os nenos máis pequenos. Por eso a importancia do PEGI, non? É dicir, as nenas e os nenos funcionan por imitación, por exemplo, pois noutras décadas, pois despois de ver unha película de vaqueiros, pois os rapaces, as rapazas saían a xogar coas pistolas, non? Entón, bueno, sí que é certo que eu vexo totalmente plausible que xogando continuamente a videoxogos violentos, pois un desenvolva unha certa apatía, por exemplo, a este tipo de conductas ou que poida favorecer que existe a través de internet, pois troleo ou acoso, pode ocorrer, por suposto. Por suposto, é dicir, unha cousa non quita a outra, temos que é a importancia do concepto, non? É dicir, non é o mesmo que un videoxogo violento non pareza producir conductas violentas a que un videoxogo violento non encaixe no que nós queremos transmitir pois as nosas fillas, os nosos fillos. Entón, efectivamente, o PEGI di que o Grand Theft Auto, por exemplo, é un videoxogo para maiores de 18 anos, por este motivo, pois témolo claro, non? Un rapaz de 10 anos non debe de xogar ese xogo, igual que un rapaz de 10 anos non debe de ver a Matanza de Texas. E que, ademais, ese exemplo que puxetes antes pareceme super ilustrativo. Claro. Non tememos que o noso fillo de 10 anos se convirta en Jason, pero non lle deixamos ver a Matanza de Texas. Exactamente. Por certos motivos que, como digo, poderían o mellor ser discutibles ou poderán ir cambiando ao longo do tempo. Pero, dende logo, eso está aí. Despois hai outra cousa que é importante tamén en canto a videoxogos, que non esquezamos o feito de educar en positivo. É dicir, as rapazas, os rapaces aprenden a comer con coitelos. En ningún momento se plantexa pois deixar que non utilicen os coitelos por se en algún momento empezan a darse coiteladas. É que nin se nos ocorre. Por qué? Porque educamos en positivo, a pesar de ser un arma branca, ensinámoslle que serven para comer, que hai que terlos, manexalos dunha forma determinada, non podes andar xogando con eles. Educación en positivo. Cos videoxogos pódese facer exactamente o mesmo. E se me apurades, incluso se pode facer coa violencia. É dicir, podes ensinarlle ás túas fillas, aos teus fillos, podes ensinar cousas a partir dun videoxogo violento, sempre cando estea moi dirixido e moi supervisado. Entón, son todos matices que me fan repetir pois o tema do sentido común. É dicir, os videoxogos teñen potencial, pero se os usamos ben, con ese decálogo, pois non debería de darnos maior problema. E o feito de, pois mira, esta é unha cousa máis que non tiña aquí no guión, que se me acordou agora, pero o feito de educar en positivo sí que é tamén algo bastante determinante. O sea, que a cousa sería que con certos recursos de autorregulación, digamos, esa axuda no control
para os menores, para as persoas menores, control parental e eses sistemas de clasificación por idades, que os videoxogos non serían un problema, non? Efectivamente, a ver, non esquezamos o componente este que teñen, non? O que falamos de certas Sí, claro. mecánicas e tal, que, bueno, a ver, certas mecánicas por un Pero non son adulto, todos, porque o que se tende a generalizar, non, cos videoxogos, é dicir, por suposto, é un tipo de... enmendas a totalidade descartado. É Claro, dicir, igual que enmendas a ninguén se lle ocorre decir é que o cine fomenta a violencia. efectivamente. A ver, e incluso, que isto xa vale para debate, incluso aquelas películas violentas, como decía, que pasan nos videoxogos, poden aportar cousas enfocadas adecuadamente. Todos coñecemos a Tarantino e o cine que fai. Sí, sí. Sí que é certo que hai xente que critica ou que aborda pois, o tema da violencia nas súas películas, pero a xente que entende de cine e a xente tamén que nos gusta o cine sabemos que a través desa violencia Tarantino quere transmitir cousas moi concretas, non é violencia por violencia. Sí, sí. Entón, incluso a propia violencia serve pois pode servir para extraer algo de aí. En canto ao que decía dos videoxogos, pois eu creo que é paralelo. É o que decías ti. Igual, emendas a totalidade non porque hai videoxogos que non teñen ningún deste tipo de mecánicas e ademais teñen unha intencionalidade artística, intencionalidade educativa que depende, obviamente, do desenvolvedor. Mirade, a saga, por exemplo, Assassin's Creed, que é unha saga bastante famosa, non sei se no último ou no anterior, bueno, nun dos últimos videoxogos, no último non, pero incluiu, bueno, sabedes que o videoxogo está ambientado en diferentes épocas da historia. A min constame que hai profesoras e profesores que utilizan ese xogo nas aulas para ensinar arquitectura, arte, e de feito o videoxogo, ou un dos últimos que está ambientado en Exipto, ten un modo, engadiu un modo específico de tour, digamos, por determinadas zonas da cidade, zona das pirámides, el Cairo, Alejandría, que che permite visitar certos monumentos, certas zonas, dun xeito que non permiten ningún outro medio. É dicir, de xeito interactivo, un entorno tridimensional recreado ad hoc para que poidas velo e visitalo. Que outro medio nos permite eso? Efectivamente. Ningún. Entón, hai videoxogos con moitísimas intencionalidades e diferentes e bueno, pódense aproveitar en moitísimos aspectos. O Exipto da dinastía tolemaica, concretamente, se non me equivoco. Exactamente. Non calquera Exipto, ademais. Exactamente. Me parece moi guai cando ven a arquitectura decir, ostra, pero que isto xa non é Exipto así en xeral, non cometas a ese batiburrillo de cousas de 5.000 anos de historia. Non, é como un momento moi concreto do tempo. Sí, ademais é que hai os videoxogos teñen detrás unha labor de investigación que, como digo, é un medio que aínda está moito por coñecer polo gran público, porque o nivel de asesoramento, de estudio que ten que facer esta xente é descomunal. Eu recordo xa hai anos, pois, co mítico Quake 3, non? O Quake 3, un destes xogos, eu recordo ler como as desenvolvedoras, os desenvolvedores de ID Software falaban de as consultas que lle tiñan que facer, non consultas, é que os niveis están deseñados por arquitectos de profesión, para que todo teña sentido e todo sexa coherente. E iso nun videoxogo notase moito. Entón, se queres visitar a Florencia medieval, pois tes que amosar algo que sexa coherente. A ver, un videoxogo é ficción, hai películas pois que lles ves os fallos, non? E os videoxogos tamén pasa o mesmo, pero hai unha labor de investigación moi grande aí detrás que, sen dúbida, podemos aproveitar. Sí, mira, din por aquí tamén que ninguén me ensinou na ESO o que fora a civilización minoica, pero Age of Empires, supoño que será sí. Efectivamente. Bueno, eu, fixade, vos sempre me gusta poñer un exemplo. Eu xa era relativamente maior, tiña 18 anos, se mal non recordo, un poquinho máis. Coñeceredes todos o Metal Gear, o Metal Gear Solid, o Metal Gear Solid que saiu para PlayStation. Bueno, un dos inimigos que ten
É un xogo de acción bélico que se afondas un pouco máis daste conta que é unha crítica ao propio belicismo e a propia guerra, non? Unha crítica, ademais, bueno, como fai Kojima un pouco os seus guións, unha crítica moi certeira, non? Un dos inimigos é unha francotiradora. Despois de enfrontarte con ela, cando está un pouco moribunda, non fago spoilers, pero cando está moribunda fala de que é kurda. Entón, fala de que é kurda ligando un pouco coa súa historia no xogo e co seu comportamento, e por que é francotiradora. Eu daquela sabía moi pouco do que eran os kurdos. Bueno, pois, o feito de xogar ese xogo e de escoitar a historia de Sniper Wolf, que como se chamaba, fíxome coller o ordenador, coller os libros e empezar a ler sobre os kurdos, non? Unha raza pois tan vilipendiada e tan con unha historia tan dura, non? Entón entendes cousas. Se un videoxogo pode despertar emocións ata o punto de que unha persoa busque información, queira formarse máis sobre un tema concreto, por que non utilizar ese potencial tan grande? Metal Gear Solid é un videoxogo de un PEGI alto, un videoxogo para recordar maiores de 16, como é obvio, non? Pero incluso para maiores de 16 se lle pode sacar partido, vamos, clarísimamente. Eu, como digo, este exemplo eu creo que é a proba, non? E como ese hai moitísimos, porque videoxogos hai infinitas temáticas, infinitas intencionalidades das que nos podemos beneficiar. Comentaba aí a profa que lle apetecía facer algún tipo de conversas, unha serie de conversas no que se relacione as profesións que están na contorna dos videoxogos e que iso para incentivar un pouco a cativada no que poidan ver tamén pois eso, outras perspectivas das profesións e si é importante. Hai unha cousa que por exemplo na Universidade de Vigo está o máster de traducción de videoxogos, creo que é, se non me equivoco, cousa que algo moi importante, o sea, todo o que ten que ver coa lingua e coa linguaxe dentro dos videoxogos, ás veces non somos conscientes, pero tamén é moi importante. Sí, e Ana Fanavi que no campus de Pontevedra tamén hai algo de videoxogos, penso, pois eso sí que o descoñezo. No campus da Coruña, ademais, bueno, hai un mestrado de desenvolvemento de videoxogos, a directora é Luz Castro Pena, que é bastante coñecida aquí en Galicia, é unha personalidade no mundo dos videoxogos e ademais é patrona da fundación. Esta pregunta que fai esta profesora é certeira. Eu creo que a utilidade vai en dous aspectos. Nós temos un colaborador moi activo da fundación, que é un profesor de literatura de aquí de Moaña, que se chama Rubén Cabrerizo, que dende hai tempo utiliza os videoxogos en dous sentidos. Un, para intentar conectar cos alumnos e as alumnas. É dicir, ter eso en común, el é un xogador tamén dende hai moitísimo tempo, e o feito de que os alumnos e as alumnas vexan que estás nesto dos videoxogos, que, como digo, é algo que xa forma parte da vida deles, sempre é un vínculo máis, non, que aproveitar. Pero, por outro lado, está o tema da curiosidade, non, por outro tipo de por calquera tipo de disciplina. É dicir, para facer un videoxogo é sumamente complexo. E aí podemos tirar de motivación por moitísimos lados. O que decías ti da lingua, non? Pois o tema da traducción, eles prefieren utilizar a palabra localización, non? Localización de videoxogos, non é solamente traducilos, senón adaptar o que se di a idiosincrasia e a cultura desa outra zona, non? Esa é unha parte, pero despois están a física, as matemáticas, en canto a programación, o deseño industrial das videoconsolas, dos dispositivos.
É dicir, teñen moitísima relación con moitas disciplinas. Agora mesmo son tamén unha industria, non? Entón, comercialización, é dicir, hai moitísimas cousas que se poden aplicar os videoxogos. Físicas, sí, por suposto, é dicir, como están construídos os dispositivos. De feito, non sei, unha das liñas que intentamos levar a cabo, non? Colaborar con outras entidades neste sentido. Temos unha colaboración anual coa Fundación Abanca de Vigo, co Colexio Fogar a Fundación, e cada ano, bueno, de momento levamos pero esperamos este ano se repita, ven un alumno de prácticas a 3 meses ao Museo do Videoxogo. Aquí hai moitísimas cousas que amañar, que poñer a punto. Entón, nese aspecto, pois, bueno, a experiencia este ano foi estupenda e bueno, pois, efectivamente, ten relación coa tecnoloxía, coa física, coa electricidade, é dicir, toda a rama das ciencias ten hoxe, a día de hoxe, aplicación no mundo do videoxogo. Outra cousa é as posibilidades que haxa, non? Tampouco somos unha industria aquí de referencia nin punteira, a industria galega está emerxendo pouquiño a pouco, hai cousas, pero bueno, obviamente non é como querer dedicarse a isto en Xapón ou en Estados Unidos ou en Inglaterra, é dicir, non é o mesmo. Entón, as posibilidades son as que hai, pero quero dicir, cando un quere dedicarse a algo porque ten unha motivación, que máis lexítimo hai que eso, non? Entón, é unha forma de atrapar aos rapaces e tamén as rapazas para intentar tamén romper esa brecha que hai nas ramas tecnolóxicas, sobre todo matemáticas e todo eso. Na rama sanitaria é algo que xa está superadísimo. Agora nós estamos en franca minoría. Exactamente. Non hai maneira de conseguir que os tíos vos metedes no tema dos coidados, que parece que vos queima. Nada. Por iso hai todavía moito que avanzar tamén neste aspecto, non? Pero xustamente no de matemáticas, física e todo isto, pois, bueno, por que non? É dicir, hai mulleres no mundo do videoxogo que ao longo da historia fixeron cousas igual de importantes que os seus homólogos masculinos, non? Nos estamos moi orgullosos dunha exposición virtual que temos sobre as mulleres na historia do videoxogo, que se pode acceder a través da web, e que fala deste tema, non? Pero, bueno, é un exemplo en que sí, efectivamente, os videoxogos pódense utilizar como fonte de inspiración, porque a día de hoxe pois xa ninguén discute que é un medio de expresión e unha industria pois poderosísima que, se nos baseamos nas cifras, pois move moitísimo máis xa que o cine e incluso as industrias audiovisuais a través de internet xuntas. Entón, bueno, por aí hai potencial, sí. Sí, sen dúbida. Ben, pois xa para ir pechando, non sei se hai algún comentario a maiores. Decía aí a Alcaine que o GTA Online é o produto cultural máis rendible da historia e poderíamos argumentar que por desgraza. Sí, a ver, ten unha comunidade super activa en canto a mods, e ademais que, bueno, é o produto, digamos, máis comercial de Rockstar. Por desgracia entendo que o di porque, bueno, é un videoxogo, a saga Grand Theft Auto, por definición, o protagonista é un delincuente, que ao longo da historia dos videoxogos, pois, foi ruso, foi colombiano, foi... Sí. Entón, os delincuentes fan cousas de delincuentes, non? De feito, con todos os estereotipos raciais un pouco... Sí, efectivamente. A ver, é un produto... Había unha persoa racializada, un ruso, un tal... Sí, efectivamente. Entón, é un produto que hai que analizar antes de xogar a ele. Ademais, ten un PEGI o máis alto de todos, de 18. Porque a diferencia entre 16 e 18, técnicamente, a partir dos 16, os videoxogos violentos non teñen maior problema, pero cando poñen 18 é violencia sin xustificar. No outro, por exemplo, un videoxogo de guerra. Obviamente, se pretendes ambientar o xogo na Segunda Guerra Mundial, vai haber soldados, vai haber tiros, vai haber mortos. Bueno, é do que vai o xogo, 16.
pero cando a violencia é gratuita, por decirlo dunha forma coloquial, é un dos motivos que fai que o videoxogo sexa para 18. É a máxima puntuación. Entón, bueno, entendo que di por desgracia, por eso vexo que un compañeiro dos meus fillos, 8 anos, di que xoga na casa ao GTA. Eu creo que xa respondemos esa pregunta, non? Sí, de feito está dicindo el, o meu fillo pregunta que é, non? O sea, Claro. deduzo que el lle ten restriccións este tipo de xogos, lógicamente, claro. Bueno, pois un neno de 8 anos non debería, baixo ningún concepto, estar xogando un videoxogo que ten un PEGI 18. Claro. Decía aí Darío o das loot boxes que bueno, xa comentamos, eu entendo que Darío chegou aínda agora, pero Darío, agora cando pechemos o directo podes volverlo ver dende o comezo, que é super interesante todo o que falou Galo, e xa comentou sobre iso, non Galo? Sí, as loot boxes... Facía referencia, agora que estamos falando do GTA, pero sí, que máis en xeral. Sí, a ver, como digo, é unha mecánica que está presente en diferentes videoxogos. Pero, como digo, o importante aquí, no sentido de poñerlle un X non a un videoxogo, dicir, bueno, este xogo, coidado con el, habitualmente é a combinación de varias destas mecánicas. Habitualmente, é dicir, vale perfectamente o exemplo dos cromos. É dicir, é unha mecánica loot boxes, pero alrededor del, pois tampouco tes outras cousas. Se alrededor dun xogo que ten unha mecánica de caixa botín, que xogas a través de internet, que tes un status por xogar mellor ou por ter determinados atuendos, e ademais tes a televisión na túa habitación, non che controlan as horas, entón aí temos unha auténtica combinación de diferentes puntos que poden levar ao que falábamos, non? A un uso problemático, a un problema cos videoxogos, pero, como digo, este tipo de cousas hai que controlalas. Os responsables somos os adultos, non? Entón, bueno, isto lévame, que eu vexo que levamos xa bastante tempo, pero a min gustaríame acabar con este decálogo, non? Do tema do bo uso dos videoxogos que falábamos. Efectivamente. Que creo que é importante que todo o mundo, pois, tanto xogadores como nais, pais, todo o mundo debería de telo, non? O primeiro, a min sempre me gusta empezar, bueno, digo decálogo, non sei se son 10, nunca as contei, non? É que para facer un bo uso dos videoxogos, o primeiro que hai que facer é cumprir as obrigas diarias. É dicir, os nenas, os nenos, primeiro teñen que facer os seus deberes, teñen que facer as súas tarefas domésticas, o que sexa. É dicir, o videoxogo... Que sexa compatible. Exactamente. Despois, os límites en canto a tempo. Iso é moi importante. Cada idade, agora mesmo temos de referencia a Academia Americana de Pediatría, que nos fala que a partir dos 2 anos está ben que empece a haber unha aproximación aos contidos digitais, as pantallas, etc., sempre que sexan contidos de calidade e acompañados dun adulto. Entre os 3 e os 5 ou 6 anos, como máximo, 1 hora ao día, e a partir de 6 anos, 1 hora ao día en horario escolar e como máximo 2 horas ao día os que son festivos. E isto non en días consecutivos, senón en días alternos. Por exemplo, xogar 1 hora ao luns, xogar 1 hora ao xoves e xogar outra hora ao sábado. Nun rapaz de 6 anos. Sería un exemplo, non? Entón, é moi importante ter en conta isto despois que, a medida que as nenas e os nenos medran, hai que ir reavaliando estes límites, porque eles están na idade de pedir, é dicir, non é que os videoxogos fagan que queiran xogar máis, que quero xogar, que non se quere levantar de aí. É normal. Están pasando ben, gústalles, os seus amigos tamén xogan e ao chegar a clase van falar deso, é normal. Entón, simplemente aquí é asumir que os adultos temos que ter o control, establecer ben os límites desde o principio, e se eses límites se rompen, pois que teña unhas consecuencias, porque senón non vamos a ningún sitio. Seguir o código PEGI, básico, coñecer os videoxogos e evitar as mecánicas adictivas, que son, sobre todo, as caixas botín e os micropagos, que
Isto non falamos, pero vai un pouco en relación. E justamente os micropagos atopámolos sobre todo en videoxogos de móvil, de teléfonos móviles, de dispositivos móviles. Entón, é un dos motivos, entre outros, que unha das, digamos, dos puntos de bo uso é a tendencia, ou polo menos eu son bastante partidario deso, estou bastante de acordo, as videoconsolas ou dispositivos de sobremesa. É dicir, unha consola de sobremesa, un ordenador ou pois, as videoconsolas híbridas que poden ser portátiles ou de sobremesa potenciar o uso de sobremesa, por qué? Porque o uso de sobremesa ti estás vendo no salón o que están xogando. Podes controlar os contidos, podes ver, podes sentarte con eles, falar, interaccionar, que son, digamos, outros puntos non de bo uso, é dicir, acompañamento, debate durante o xogo, non son neneiras digitais os videoxogos, nin deben de selo, porque ademais é o que digo, é sorprendentemente satisfactorio xogar cos nenos e comentar máis que deixalos xogar a eles sós. E ademais estás facendo unha labor. E despois, eso, ubicalos en espacios comuns, estar moi pendente do xogo online, porque tal e como nos di o DSM-5, o xogo por internet ten certas características que sí que poden potenciar este uso compulsivo, patolóxico, digamos, moi pendentes de que xogos son por internet e cales non, e limitar o tempo de uso, e despois as recomendacións xerais, que ainda que sexan xerais para o tema dos videoxogos son moi importantes, que é comunicación cos rapaces e rapazas, respeto, manter a mente aberta, darnos conta do que significan os videoxogos no seu mundo e, por outro lado, fomentar outras actividades creativas, reforzar esas actividades e ver todo como un complemento. É dicir, é igual de necesario sair, falar cos compañeiros, ir en bicicleta, que o mellor unha noite de domingo, unha tarde de domingo que chove, pois sentarse co chaval, estar todos aí xogando un ratiño e pasar un bo momento. Entón, eu creo que basicamente este é o decálogo, xa lle queda o nome, de normas de bo uso, non? Que é control e normalización. Pois sí, pois aí queda entón este decálogo fantástico que acaba de comentarnos Galo. Decía por aquí Arzo que eu vexo moito contraste entre o que facía eu de neno con os 2-3 cartuchos que tiña o ano o que fai o meu irmán con Play Store chea de xogos. Claro, cambia moito xeracionalmente, é moi importante ese cambio. Correcto, mira, di aí, eu aprendí a render o que tiña. Isto Claro. é un valor, podes decir individual ou familiar, bueno, co que eu ademais estou totalmente de acordo, que tamén podemos extrapolar outras cousas. Bueno, sempre nos queixamos, chegan ademais xusto agora o Nadal, non? A cantidade de agasallos que teñen as nenas e os nenos é basicamente o mesmo. A render o que temos cos videoxogos pasa o mesmo. A ventaxe das videoconsolas modernas, por exemplo, ou tamén de plataformas pois como Steam a través de ordenador, é que permiten controlar todo isto. Isto moitas nais, moitos pais non o saben. É dicir, unha consola moderna podes configurala para que non execute videoxogos por debaixo ou videoxogos con un PEGI concreto. É dicir, se o teu fillo a túa filla ten 10 anos, ti podes decir a consola que ten un sistema de password tamén e tal, que por moitos videoxogos que lle metas, o videoxogo dentro, obviamente leva no código, leva ese PEGI, non? Entón, isto explicado de unha forma así un pouco burda, pero o videoxogo nesa consola configurada non se reproduce, non funciona. Entón, cando digo control, refírome a isto, é dicir, controlar realmente o uso que fan os pequenos da máquina e tamén controlar o que se lles merca e o do que dispoñen. O acceso, por exemplo, a PlayStation, que é o exemplo que pon aquí, a PlayStation Network, tamén o podes limitar. Podes limitarlo totalmente, desconectando a máquina de internet, eso xa para empezar, ou podes limitarlo especificamente. Ou, se queres, pode entrar, pero non pode mercar nada. É dicir, digitalmente todo isto pódese facer. Entón, unha vez máis, a necesidade de
coñecer o mundo do videoxogo, os dispositivos, as posibilidades que nos ofrecen, e que hai forma de controlarlo, porque xa está todo inventado. É dicir, o PEGI existe dende hai moitísimos anos. As consolas, o control parental nas consolas e nos dispositivos existe dende hai moitísimos anos. Pero, que pasa? Que parece que os videoxogos avanzan moito máis rápido do que avanzamos nós, non? Sobre todo, aqueles nais pais que xa nos facemos maiores. Pero, como digo, hai formas de resolvelo. Hai formas de resolvelo. E, obviamente, cando queiras que un videoxogo lle renda, non lle regales máis e xa está. É dicir, está na túa man. Eu é o que me aplico, o que lle aplico ao meu, o que me aplico na miña propia familia e vexo que funciona. Entón, simplemente remata o xogo, disfrútao, xogamos, axúdoche, se che parece difícil, o que sexa. E unha vez que o xogo estea rendido, a criterio de cada un, pois entón pasamos ao seguinte. E xa está. Efectivamente. Ben, pois temos que ir pechando porque nos pasamos xa moitísimo do tempo. Está a ser unha conversa moi entretida e non queríamos facelo, pero bueno, temos que facelo porque xa chegou ata aquí. E nada, agradecerlle moitísimo a Galo a presenza neste directo de Balea Vermella. Eu supoño que iría pensar o mesmo, supoño que toda a xente que está no chat pensa o mesmo. Increíble todo o que nos estivo contando Galo. Penso que quedaron as cousas moi claras sobre o que falamos a nivel das adiccións, a nivel da violencia, e poderíamos estar falando aquí horas e horas, e por iso, Galo, o que facemos é emprazarte a que volvas por Balea Vermella, que ampliemos un pouco máis todo isto que estamos comentando, que hai moitas e moitas máis cousas das que podemos falar, e seguro que a xente do chat estará de acordo en que volvamos a intentar traer a Galo de novo. Eu teño que agradecer, sí, a Iago de Recuncho Gamer, que foi que nos puxo en contacto con Galo, darlle as grazas tamén a Iago, e iso, Galo, que cando queiras, este directo é teu, e nada, encantadísimas de que volvas a estar outra vez connosco falándonos destes temas tan interesantes. Creo que chega para facer unha segunda parte cando queirades, Unha segunda, unha terceira, e podríamos estar tempo e tempo. E animar, por suposto, a toda a xente a que vaya ao Museo do Videoxogo en Cangas, que, como decíamos ao principio, xa non é mandar a xente a chorar a Cangas, senón ir a xogar a Cangas. Así que... Vale, bueno, moitísimas gracias a vos, por suposto, por invitarme. Tamén gracias, bueno, a comunidade que tedes detrás. Bueno, o voso traballo pareceme excepcional, e ademais, pois bueno, eu estarei encantado, por suposto, de vir aquí cando queira que me invitedes. E nada, un saúdo a toda a vosa comunidade. Eu é a primeira vez, creo que aparezo por Twitch, é unha plataforma na que todavía non me estrenara. Nada, un saúdo a todas e por suposto, bueno, a vos, gracias unha vez máis, e por suposto tamén a Iago por poñernos en comunicación, eso por suposto.